Eu creo que o problema aquí non está na lei, non, o debate non é a lei de cambio climático, o debate é como se cambiou unha lei que finiquitaba a prórroga que tiña Ence, non, para poder estar na ría de Pontevedra, e Ence o que quere é cambiar leis para seguir mantendo esta ubicación, e o que non podemos é permitir que as leis se fagan a medida dunha empresa e non se apliquen con igualdade ao conxunto, vamos, ao conxunto das empresas do país, e que o que Ence non pode é cambiar as leis á súa medida. O que Ence ten que cumplir a legalidade, e aí estamos pendentes pois dunha sentenza en torno a esa modificación que se fixo vergoñenta, non, da prórroga por un goberno en funcións, e nos desde logo vamos a seguir dicindo que con independencia do que diga a lei de cambio climático, Ence ten que sair fora da ría de Pontevedra. Eso é unha mensaxe moi clara, porque non se pode seguir condicionando o deseño, o desenvolvemento dunha cidade, porque todas as empresas contaminantes se eliminaron deste tipo de ubicacións e porque Ence non ten que ser a excepción. O que ten é que deixar paso a outros usos da ría, creación de emprego e abrirse ao que é lóxico, que busquen outro emprazamento, e aí a responsabilidade da Xunta de Galiza, que ten todas as competencias para poder facelo e debería de estar traballando nesa dirección e non entorpodear un proxecto que é fundamental para o desenvolvemento pois de todo Pontevedra, pero tamén máis alá da cidade, de todo este entorno.